143 vivendas que foran construídas polo Instituto Galego de Vivenda e Solo, adxudicadas en réxime de compra-venda e que actualmente os seus propietarios teñen en venda, volverán formar parte do parque público residencial. A Xunta de Galicia será a súa compradora, destinando a súa aluguer. Son inmobles, como decía, de promoción pública, por lo tanto, no seu día adxudicáronse en réxime de compra-venda a estes precios tasados por ser bien de promoción pública. Pasados unhos anos, os propietarios, se desexan, poden vendelos, pero a Administración ten o dereito de poder adquirilos a uns precios tasados. Por lo tanto, o que imos facer e inmediatamente poñelos a disposición das persoas que o necesiten, como decía, en alugueiros. Estas vivendas están repartidas por toda Galicia. 6 están na provincia da Coruña e 13 na de Pontevedra. A gran maioría, segundo explicou o presidente, atópanse en concellos pequenos. A Xunta destinará 8 millóns de euros para afrontar esta operación. Hoxe acordamos destinar 8 millóns de euros para adquirir 143 vivendas de promoción pública que estaban á venda e a intención é adquirilas para poñelas en alugueiro social e, por lo tanto, facilitar un acceso rápido das persoas que necesitan estas vivendas. A medida enmárcase no compromiso da Xunta de duplicar o parque público residencial nesta legislatura, facilitando así o acceso á vivenda da cidadanía. Esta adquisición de 143 vivendas engádese a todos eses procedementos dos que imos dando conta en cada consello e que permiten ir ampliando o parque de vivendas de promoción pública para poñelo a disposición, xa digo, ou en venta ou en alquiler, e chegar a ese obxectivo de duplicar o seu número cando remate a legislatura. Ademais de traballar nesta adquisición, o Goberno autonómico está a desenvolver a construción ou rehabilitación de máis dun milleiro de vivendas de promoción pública. A nivel Pontevedra, agora mesmo, iniciamos a construción de 74 novas vivendas de promoción pública, é dicir, promovidas polo Instituto Galego de Vivenda e Solo. Temos tamén 2 parcelas a maiores aquí, en Valdecorvos, que permitirán a construción de 104 novas vivendas de promoción pública. Nos vindeiros meses, coido que academos xa esa cesión do Concello da parcela municipal que ten tamén aquí en Valdecorvos, que permitirá aproximadamente 48-50 novas vivendas de promoción pública. Todas estas son promovidas polo Instituto Galego de Vivenda Solo. E despois a maiores temos as outras 156 vivendas, se non me equivoco, que comentaba o presidente, que son de cooperativistas ou promotores, é dicir, vivenda protexida suxeita tamén a precio máximo de renta e venta. O obxectivo é acadar as 8.000 vivendas públicas nesta legislatura.